Moitas grazas a todos vostedes pola súa presenza e tamén, por suposto, o Ateneo Atlántico, que está dinamizando a vida cultural desta cidade. Hoxe vimos presentar aquí a Trave de Ouro, o número 110, revista de pensamento crítico. Naceu no ano 1990, nun momento en que toda a esquerda occidental lle tremían os xoellos, parecía que lle caía na cabeza todas as miserias do mundo, ou non sabía como responder, moitas veces houbo como responder, ou ben respondía co escepticismo, co nihilismo ou co transfugismo. Tamén ocurriu eso en Galicia. En 1990 un grupo de persoas constituíuse en tanque de pensamento e decidiu resistir desde o que se chamou, o que chamou Althusser a práctica teórica, resistir aos embates da adversidade, que tamén eran adversidades da adversidade no terreo da fame, no terreo da pérdida das liberdades no mundo, en Europa e no mundo, no terreo da ruína das nacións, como dicía Álvaro Cunqueiro, a derrota das nacións que se produciu realmente en Líbano, en Libia e en Irak, e se intenta continuar en Venezuela, sen éxito, evidentemente, e tratouse de facer unha revista que resistise desde o campo do pensamento e da literatura. E foi difícil continuar, estivo durante todos estes anos en contra, non o vento da historia, pero sí o vento de Fraga Iribarne, que non gostaba dunha revista de pensamento crítico na súa finca, dentro do interior da súa finca, e mandou os gardas xurados, os couteiros, como dicíamos en Celanova, que nos afogasen económicamente, cousa que non conseguiron nin económica nin nada, porque evidentemente os que traballan na Trave de Ouro e os seus colaboradores son desinteresados en que ninguén cobra nin siquiera as chamadas telefónicas nin as gaseosas. A Trave de Ouro durante todos estes tempos, este tempo tivo un pequeno bache porque o noso editor inesquecible e querido Sotelo Blanco chegou ao final do seu curso como empresario e non pudo soster económicamente como facía, de forma xenerosa, desinteresada, igual que todos nós facíamos na nosa pequeniña contribución, pois tivo que deixar as funcións de editor e ocupou na Atlántica, que tamén ten algo que ver co nome, co Atlántico, e ten que ver moi pouco co Pacto do Atlántico e coa Alianza Atlántica e ca OTAN, non? Senón todo o contrario. Entón, é un grupo de pensamento que nestes momentos promove un número 110. Dous dos colaboradores deste último número, Francisco San Pedro e Lucio Martínez Pereda, están presentes para expoñer dúas das máis valiosas contribucións a este número. Dúas das máis, porque estas sendo importantes, hai outras que tamén o son, e que esta revista ten o número 110, pois como somos artesanos, ou como decimos en Vigo, somos chaíñas, somos un pouco cuidadosos, neste momento non hai números da revista máis que un para poder ensinalo. Ben, é as típicas relacións de eficiencia febles que teñen normalmente os que son pobres económicamente e teñen moitas cousas que pensar desde o punto de vista da teoría. Dirixida á práctica, para cambiar as relacións de eficiencia na sociedade, as macro relacións de eficiencia. O editorial, que é colectivo e responde a ese club de pensamento que é a Consello de Redacción da Trabe, versa sobre o estado internacional de cousas na entrada do século XXI. É dicir, o século XXI xa se está clarificando de forma suficiente como para que xa vexamos, di o editorial, como xa vexamos unha tendencia, é a tendencia á desglobalización que dirixen a República Popular China e a Rusia, a antiga Unión Soviética, e outros países. A imposibilidade de derrubar un Estado progresista e un régimen progresista como é o venezolano é outra das realidades. Hai uns cantos anos simplemente se invadía, se destruía e se partía en trocitos ao presidente da República, como se fixo co de Irak e co de Libia. Hai diversos artigos, artigos literarios, crónica, aparecen voces novas de partidos que non están nos periódicos, concretamente dun nestes momentos, da Frente Popular Galega, co cal se lle dá voz aos que non teñen voz, que é unha das liñas da revista, e en textos publícanse novidades históricas, é dicir, reciclaxes da literatura catalana de principios do século XX, da que non teñen de obras das que non teñen idea en Cataluña, pero aprenderán ca súa versión en galego. E publicamos tamén como quase novedade o artigo esquecido de Óscar López, a mente preclara do marxismo portugués, que fora producido en Ourense, difundido en Ourense hai moitos anos e que estaba absolutamente perdido. Está na Trabe de Ouro para que os portugueses o podan recuperar, igual que os cataláns podan recuperar tamén o texto literario que vai aquí. Están compartindo esta mesa moi xenerosamente un dos nosos compañeiros do Consello de Redacción, Francisco San Pedro, filósofo, que publica neste número un extraordinario, non diría ensaio, porque sería rebaixado un pouco, sino todo un artigo de fondo e de pensamento sobre o centenario de Marx, co cal aparece a revista A Trabe de Ouro. Xa estou farto de botarlle flores, a revista A Trabe de Ouro como a única que neste país en realidade se preocupou de conmemorar os 100 anos de Marx. Xa hai moitos anos, Galicia foi o único lugar onde por boca de Ramón Otero Pedrayo se conmemorou o centenario de Goethe. Nin Marx era Goethe, nin Paco San Pedro é Otero Pedrayo, pero convén facer os paralelos que marcaba Plutarco. E en canto a Lucio Martínez Pereda, é unha estrela que xurdiu para elucidar as formas da represión franquista en Galicia, especialmente as formas menos violentas, menos épicas, di el, menos sanguinarias, que esas sí que son cada vez menos esquecidas, por non dicir que máis coñecidas. El nos vai falar agora de un dos símbolos, dos signos das indecencias que non nos fan esquecer. que o franquismo perdura e o franquismo pervive. O seu artigo titúlase "O Pazo de Meirás e o mercado do patriotismo en Galicia". Frente ao Pazo de Meirás, hai, e frente a devolución das apropiacións indebidas de Franco en Galicia, hai un silencio permanente mediático do cal únicamente algunhas voces como as nosas difiren. Non está presente, pero tamén outra das ignominias que sufre o noso país están analizadas desde un punto de vista profesional impecable. Falo da autopista do Atlántico, o roubo, un dos roubos, xunto co das caixas de aforros, o que se ten feito ao noso país, roubo de centos e centos de pequenos campesinos que foron expropiados, e roubo que nos fan todos os días que acollemos a autopista para ir a Coruña e non digamos se imos e volvemos ou temos que facer todos os días. Ese roubo de diñeiro que se nos fai e que vai a un lugar que non sabemos onde está e a unhos petos que non sabemos de quen son, está analizado na Trave de Ouro tamén nun artigo de Manuel Lago que se titula, para rematar cunha anomalía, "A propiedade privada da AP9". E pedindo públicamente ante este público de amigos a expropiación e a nacionalización da autopista, dou a palabra aos meus compañeros. En primeiro lugar, a Francisco. Moitas gracias a vosa presencia. Eu vou comenzar cun detalle, non? É dicir, cando nós empezamos esta aventura fabulosa na Trave de Ouro, había xente de todas as cores, de todas as cores, que pronosticaban que íbamos a durar como 3 ou 4 anos. Bueno, o sea, 110. É dicir, que desde logo como pitonisos barras non van demasiado. Ante todo, unha proposición que usaba máis de, bueno, bastante máis de medio século, que Jean-Paul Sartre decía ao inicio das Cuestiones do Método, unha especie de prólogo da Crítica da razón dialéctica, onde textualmente dice: "O marxismo é a filosofía insuperable do noso tempo porque as condicións que o fixeron aparecer non foron aínda superadas". Ben, eu creo que esa proposición hoxe é absolutamente admisible por nós e real. Ben, 200 anos despois do nacemento de Karl Marx, a influencia da súa crítica ao capital cobra especial importancia e asistimos a esta hora a un renacemento sorpresivo, afortunadamente, do marxismo contra todos aqueles aroutos do postmodernismo e da súa certificación dun devaro incesante e imparável dos pretendidos grandes relatos. O marxismo, lonxe de desaparecer, tal e como desde 1989 se presumía mesmo desde consignas sensacionalistas como "Marx morreu", retorna incluso a modo de espectro, como un fantasma que endexamais deixou de ser unha obsesión para o capitalismo, tal e como é salientado no inicio do Manifesto Comunista. Ata alguén como Joseph Schumpeter, nada proclive ao progresismo, o tiña claro aló por 1942. E o que afirmaba antóllasenos aínda máis acaído 3/4 de séculos máis tarde. Cito, decía Schumpeter, 1942: "A meirande parte das obras do intelecto ou da fantasía desaparecen para sempre despois dun tempo que varía entre unha hora despois de cear e unha xeración. Algunhas, sen embargo, non o fan." Sofren eclipses, pero regresan de novo. É o caso da mensaxe de Marx. Ben, parellamente ao tipo dominante de legitimación tecnocrática do capitalismo, surxiu a outra cara da moeda no intento do posmodernismo de anunciar tamén a fin das ideoloxías. E quizáis con máis eco inmediático anterior, que o positivismo. Xa que o posmodernismo, en tanto lógica cultural enunciado dunha defunción, a da modernidade ilustrada dos seus ideais, aspira, ou aspiraba, a baleirar de contido e de función a calquera teoría da ideoloxía. O posmodernismo pretendía, pretende, nos seus epígonos, a liquidación dos modelos profundidade, superficie, latente, manifesto ou esencia, apariencia. Isto é, sintomáticamente, os modelos marxista e freudiano. De maneira que vemos que dúas tipoloxías antagónicas, un pensamento o de legitimación ideolóxica basado na ciencia forte, entre aspas, non?, vencellado a un positivismo de novo cuño, e o pensamento feble, defendido polo posmodernismo, coinciden a hora de anunciar o finiquito non só das ideoloxías en xeral, senón especialmente dun discurso resistente. Porén, observamos que o marxismo non desapareceu como así aconteceu co posmodernismo. E isto débese a que o marxismo é algo máis que un método crítico, é tamén unha práctica política. As teorías veñen e van, pero o que persiste é a explotación, cando non xa a marginalización absoluta dunha meirande parte da poboación. Por outra parte, o irracionalismo hostil cara a historia, facendo dela unha construcción relativista, non calou o suficiente como para pôr en perigo as categorías claves do marxismo. Unha vez superado o clima antimarxista dominante nas últimas décadas do pasado século, calquera referencia ao marxismo descualificaba inmediatamente, intelectualmente, a que non fixese, un Marx liberado e reinterpretado despois da queda do socialismo chamado real, xurxe capaz de ofrecer claves válidas para entender o mundo globalizado. O estoupido financiero de 2008 fíxonos lembrar traumáticamente que o seu diagnóstico sobre a expansión do capitalismo con crises regulares e a súa intrínseca violencia física, simbólica e sistémica permanece vixente. Razonable comprender que as nosas democracias son dictaduras de clase. Como afirma Alain Badiou, colaborador regular desta revista da Trabe de Ouro, di Alain Badiou, a democracia actual resúmese na sociedade capitalista burguesa na dictadura agachada dos que posúen o poder financiero da producción, os intercambios, a herdanza e os seus cómplices no Estado. En efecto, non estamos no século XIX, pero é reconocido que Marx anticipouse. Perdón. Non sei como era así. Na súa obra topamos todo sobre a globalización, as desigualdades, a corrupción política, a monopolización, o debate da alta cultura, a natureza neurótica da existencia actual, así como a disolución de calquera criterio moral e político, como di no manifesto, nas xélidas augas do cálculo egoísta. Sin máis non, tamén lle podemos dar a razón a Max Weber, desde unha intención obviamente diferente, cando demostrou como o proceso de racionalización propio da economía capitalista se estendera a todos e cada un dos dominios da vida, someténdoos á exigencia de eficacia de rendimento. Non se trata entón xa da subsunción do traballo capital, senón da totalidade da vida, da experiencia vital. A contaminación a que se submete o mundo laboral influe por completo a totalidade das relacións sociais e mesmo as nosas relacións privadas. Ademais, actualmente a economía non só domina a política, dictando a súa senda e as súas decisións, senón que as ubica fora de calquera control. Así comprobamos que tanto liberais como socialistas, non? É dicir, socialdemócratas, ou como se queira chamar, sintetizan os seus antagonismos en competir por eficacia na xestión do capital e pretenden materializar aquela proposición do ministro de Economía de Margaret Thatcher cando a caída do muro de Berlín, que decía: "A partir de agora ninguén ten dereito a nada", complementada por aquela outra pronunciada por un superbroker norteamericano recentemente, que decía: "Sí, hai loita de clases, pero nós ganamos por goleada". Marx describe, penso eu, como xa realizados procesos que aínda non estaban na súa época. Cando fala de mercado mundial, por exemplo, intúe que a forma mercadoría está a piques de triunfar en todas partes. Está a sinalar unha sociedade que aínda non era a súa, pero que estaba xa a inaugurar a nosa presente. O diagnóstico marxiano, sen dúbida, se pode decir que era prematuro, pero que se confirmaba hoxe sobradamente que todos podemos observar que un sistema anónimo, impersonal e rexido pola aberrante lógica da súa propia acumulación expandiuse por todo o planeta, subordinando e ou escravizando tradicións, formas de vida e resistencias nacionais e culturais, con maior ou menor éxito. É dicir, todo sólido esvaise no ar, novamente, non necesariamente en forma de farsa, senón tamén en forma de tragedia. En realidade, as análisis de Marx nunca gozaron de maior vixencia que a desta hora. Cando Marx escribiu no Capital, o modo de produción capitalista estaba ainda nunha fase previa ao seu desenvolvemento absoluto. Hoxe en día, tras o colapso da Unión Soviética e a súa expansión a novas rexións do planeta, sobre todo a China, o capitalismo converteuse nun sistema global que invade e configura todos os aspectos non só económicos, como decía antes, da existencia humana. Nestas circunstancias, insisto, as ideas de Marx están a demostrar ser máis actuais do que foron na súa época. Non podemos aseverar que Marx fose consciente de que nunca estivese garantido que as necesidades da dialéctica coincidisen coa apertura contingente dun esculpido revolucionario que culminase exitosamente. Por isto mesmo, a afouteza da que deixou probas máis que suficientes eleva máis, se cabe, a súa figura como revolucionario e como teórico. En isto consiste para nós a desta hora unha das primeiras condicións para sermos materialistas. A seguinte: na articulación entre as relacións de produción, a lógica da necesidade e a loita de clases, e a lógica da contingencia, non reside en absoluto garantía de ninguna síntese. Definamos o marxismo. Primeramente, como afirmación, por o que efectivamente é, e en un segundo lugar, pero tan importante, por a negativa, por o que non é. Existen tres usos complementarios no que denominamos marxismo. Un primeiro descriptivo, análisis dos modos de produción; outro crítico valorativo, límites e contradiccións dos mesmos, perspectivas cara a súa transformación e intervencións filosóficas de primeirísima orde. E un último prescriptivo, compromiso político radical cara ao desenvolvemento e consecución do comunismo. En suma, a constatación de que o que é común a todos os seres humanos debe ser obxecto directo e sen tregua do pensamento, da acción e da organización. Imos agora a negación por vía negativa, porque faise necesario de construir mitos e lendas sobre Marx. E tendo moi presente que a súa obra resistiu tanto traicións como louvanzas, entre aspas, das que foi obxecto. Deste xeito, habría que concretar en catro puntos como mínimo. Primeiro, non constitúe ningún dogmatismo. Representa contra os tópicos todo o contrario a calquera teleoloxía. Quero sinalar que os máis ousados, entre eles, sobre todo, os renegados, falan mesmo de escatoloxía. Segundo, se ben observa Marx no modo de produción capitalista a oportunidade, justamente por as súas contradiccións, para a liberación do que é chamada prehistoria humana, é consciente, moi consciente dos problemas do productivismo sen regulamentar. Con o cual, o emparella con o que podemos chamar en abstracto ecoloxismo. Pero bueno, hai moitos tipos de ecoloxismo, non? E terceiro, a súa concepción do proletariado, a concepción de Marx do proletariado, invalida calquera mitificación da clase obreira per se mesma. É dicir, se precisa unha constitución subxetiva do lugar que non do lugar que se ocupa no modo de producción, sino da finalidade e da conciencia de que é preciso destruir e transformar. E cuarto, é un pensamento antitotalitario, en tanto que é unha afirmación total da liberdade futura. Na ancoraxe práctica da transformación do marxismo, por indicación expresa de Lucio, que me fixo pensar en tratar como a psicología das masas ten que ver, é unha disciplina, como decía Althusser, é unha disciplina auxiliar do marxismo. Hai unha analogía estructural precisa entre a disciplina psicanalítica e o marxismo. Bueno, entre outras relacións, creo pertinente subliñar que tanto o marxismo como a psicanálise foron o algo preferente dos ataques de constructivistas posmodernos. E creo que eso non é unha casualidade. Do mesmo xeito que Freud non cree que un paciente poida curarse nunca simplemente ofrecéndolle unha explicación teórica do seu malestar, aínda que tal explicación sexa necesaria no proceso de analítico, e contra da vulgata que fai coincidir o autocoñecemento coa superación da neurose, no? Unha vez unha persona sabe o que lle pasou, cura, pues, é falso, no? Ou en algúns casos é verdadeiro, sorte para o paciente, no? Pois ben, Marx denuncia como absurda a teoría que non implique a intervención na experiencia total. Recordo a Adorno, que non é precisamente santo na miña devoción, pero decía: "Non só a teoría, senón a súa ausencia se convirte en forza material cando se apodera das masas". E iso é algo absolutamente similar ao que Lenin dixo moito antes que Adorno. Do mesmo modo que a neurose non se elimina mediante o saber, como dixen antes mesmo, que este sexa un requisito previo, a alienación ideolóxica non se converte só mediante calquera ideoloxía alternativa, senón abordando as condicións materiais que lle deron orixe a aquela, non? A ideoloxía dominante. A práctica, en Marx, é o único criterio. E en ambos casos, Marx e Freud, para destituir a tiranía psicolóxica nun caso, social no outro. Aínda que, como afirma Althusser, as ideas do suxeito ven conformadas para a súa inserción en prácticas materiais rexidas por rituais que están eles mesmos definidos por os varios aparatos ideolóxicos de Estado, existe unha clase de punto cego, se me deixades expresarme así, no marxismo, consistente na desconsideración dos aspectos libidinais. O pensador galés Raymond Williams, que tamén colabora na Clave de Ouro, Alértanos a afirmar que o marxismo clásico, digo marxismo clásico, desconsiderara, descoidara a moi alto prezo as condicións e situacións emocionais que conforman unha parte moi considerable das relacións e prácticas humanas. De todos xeitos, é preciso indicar que existen fortes intuicións verbo das determinacións emotivo-pulsionais na propia tradición marxista. Son os exemplos e dabondo significativos. Se xa Marx, nese magnífico texto, non?, e actual, o 18 Brumario, do Luis Bonaparte, analiza a política tamén nesa clave, e di textualmente, cito, di Marx: "Ela expresa, por a política, ela expresa vellos rencores, inimizades persoais, temores e esperanzas, conviccións, artículos de fe e principios". Ben, pois varias observacións do último Engels inciden sobre todo nese asunto. Fronte ao manido reduccionismo que se achaca a Engels, sobre todo a Engels, non?, compre recordar que a determinación económica opera efectivamente, como diré, en última instancia. Engels non cesou de repetir, ben en textos ou na súa inmensa correspondencia postal. Así, por exemplo, no libro Ludwig Feuerbach e a fin da filosofía clásica alemana, lemos que as colisións entre as innumerables vontades e actos individuais crean no campo da historia, di el, un estado de cousas moi análogo ao que impera na natureza inconsciente. Engels alude a existencia de afectos que actúan na causalidade histórica. E ao respecto da determinación en última instancia, recoñece unha proporcionalidade. E isto é clave, creo eu. Unha proporcionalidade directa entre a autonomía dos fenómenos superestructurais e a súa distancia da base real. Representativamente, unha carta dirixida a Walter Gropius do 25 de xaneiro de 1894. Cito, di Engels: "O influxo ou a obra da situación económica non é automática, como ás veces se pretende por un ou por outros, deixándose levar por a representación máis cómoda. Canto máis alonsado", e aquí está claro, e a proporcionalidade, "canto máis alonsado estea do económico o sector que sometamos a nosa investigación e máis achegue ao puramente abstracto e ideolóxico, tanto máis nos atopamos con que no seu desenvolvemento aparece o azar". En Maurice Merleau-Ponty, na nota do capítulo dedicado ao corpo como ser sexual na fenomenoloxía da percepción, a hora de establecer un paralelismo entre psicanálise e materialismo histórico, subliña o obvio, que a economía na que máis asenta a historia non é, como na ciencia clásica, un ciclo pechado de fenómenos, senón unha confrontación das forzas productivas e das formas de produción que só chega ao seu término cando as primeiras saen do seu anonimato e toman consciencia de si mesmas. E esa toma de conciencia é, por evidencia, un fenómeno cultural. Como dixeran máis, é no terreo da ideoloxía onde os humanos cobran conciencia dos seus conflictos, de un modo claro ou dun modo distorsionado. De aí que se poden introducir na trama histórica toda unha serie de motivacións psicolóxicas. Reparemos en que un dos problemas máis aprementes do marxismo consiste na ausencia, por falar en linguaxe hegeliana, do paso en sí ou paso para sí do pretendido axente revolucionario, é dicir, do proletariado. Ese problema é o que nos obriga a acudir á psicología das masas para explicar os mecanismos inconscientes que impiden o acceso á práctica política emancipadora. As determinacións, obviamente, militar, política e cultural son dunha importancia enorme. É equivalente á causalidade económica. O marxismo, entre outras das súas características fundamentais, o que rexeita a monocausalidade. Ben, por poñer algúns exemplos, non? Recordo o que decía Althusser, non? Que a psicología, Althusser esta historia fundamentalmente non falaba de psicología das masas, falaba directamente de psicanálise, non? Como disciplina do marxismo. Recordemos, desde Wilhelm Reich, Alfred Adler, Marcuse, Fromm, etc. Pero moitos dos que escribiron a Treve nesta revista, que os presentamos no último número, pensadores contemporáneos, vivos marxistas, cito algúns, de outros, perdón, Terry Eagleton, Alain Badiou, Slavoj Žižek, Galimberti, Oskar Negt, etc., etc., de xeito non homoxéneo, desde logo, consideran a psicoanálisis como unha disciplina fundamental para comprender todas as dialécticas sociais. Algo sucede entón, cando o marxismo actual reclámase, en certo modo, e na súa medida xusta, do descubrimento freudiano. Mano en tronco. É dicir, non hai reduccionismo neles, é dicir, nin economicismo por un lado, nin psicologismo por outro. E verdade, é dicir, por exemplo, o fascismo non se explica únicamente, creo eu, por motivos psicológicos. Ainda que estes, obviamente, sexan determinantes en última instancia. Unha amiga miña, hai 3 días, nunha conversa, me dicía que Vox era un tigre de papel. Sabemos que tigre de papel é unha frase alemán, non, Ferrer? Un tigre de papel. Ben, o importante é que non é que sea ou non un tigre de papel, o importante é que se atreven a expresar o que os outros partidos, como PP e Ciudadanos, non din ou non se atreven a dicir. É dicir que, para min, cuidado co tigre de papel, porque ás veces, decir, son varios felinos, non son tigres de papel, son outras cousas, igual o fascismo ven aquí para pretender quedarse. E ante eso, obviamente, que estar alerta. ¿No? E falo o que decía antes, que o marxismo que era sintomático, que o marxismo regresase e tal, pois regresa ás veces de unhas formas extrañas, ¿no? É dicir, é moi difícil se vemos eso de la televisión, ¿no? É outro modo de propaganda principal, ¿no? Todo mundo ten acceso a iso. Eu creo que ningún pensador pretendidamente de esquerdas últimamente non quería pronunciar ese significante. Sin embargo, outro día, nun programa destes de medio de broma, que na 4, despois de comer, saliu Sánchez Dragó e falou de marxismo. Obviamente contra o marxismo, claro. ¿No? E vemos, por exemplo, que ningún pensador de esquerdas hoxe en día na televisión española di a palabra comunismo. ¿Eh? E Santiago Abascal, ¿eh?, esa besta, ¿eh?, di comunismo, obviamente en contra, pero di. Quer dicir que é un síntoma importante, non? Ben, quero dicir con isto, das poblacións de masas e a súa relación co marxismo, este marxismo non deixou de enriquecerse ao relacionarse con outros campos do saber, e a súa fecundidade é hoxe absolutamente constatada. Os textos de Marx non conteñen datos inmóviles e faise preciso seguirlos traballando a luz das modernas disciplinas para relos e actualizalos. A súa capacidade de reinventarse constantemente mediante a ampliación do seu contido, tanto empírico como teórico, abrangue cada vez máis áreas da realidade social. É un feito onde se evidencia o carácter inconcluso do materialismo histórico, así como da súa vitalidade e fortaleza. A enorme distancia entre o potencial do materialismo histórico e o uso real que del se fixo significa que existe unha serie de problemas por resolver. Para finalizar, Sí. A que hora pechan aquí? A que hora pechan? Retomemos a reposición de Marx. Fronte aos que falan de fracaso do marxismo, refírome sobre todo aos renegados, que os que máis falan de fracaso do marxismo, non? É preciso recordar, máis que nunca, que existe unha memoria colectiva de todas as conquistas comunistas, por efémeras que estas fosen. Todo o proceso emancipatorio fixo que ese movimento real chamado comunismo, do que fala Marx, persista. Por iso, como Slavoj Žižek ben expresou, cito, hoxe en día, comprendamos ben a proposición desta cita de Žižek, non? Hoxe en día, o comunismo non é o nome dunha solución, senón o nome dun problema, dun problema por resolver, o problema do ben común en todas as súas dimensións: o ben común da natureza como sustancia da nosa vida, o problema do ben común da nosa bioxenética, o problema dos nosos bens comuns culturais e, por último, pero non menos importante, o ben común como espazo cultural da humanidade, do que ninguén debería ser excluído. Este é un texto de Žižek do ano pasado, 2018. E para defender o comunismo, compre repetir a Marx. Repetir no sentido como que repito unha lección que está mal aprendida, non? Cando dicías que te examinas, na miña época, te examinas en xulio e suspendes, tes que repetir en setembro. Ou repetir curso. Repetir ata aprobar. E tamén repetilo non só no que el fixo, no que Marx fixo, senón no que el non puido facer. Porque a nosa contemporaneidade así o require. O socialismo e o comunismo terán que aparecer por unha segunda vez. E tamén en base de integrar e solucionar nunha sorte de agudelo, de superación hegeliana, as refutacións que sofre. E contemplando teóricamente en a práctica as liberdades formais. Palmiro Togliatti, que tampouco é que se xa da miña preferencia, ten o dito, non? Di: as liberdades políticas formais que se denegan na maior parte da humanidade, bárbaramente discriminada, son parte integral do socialismo. Sendo así, o núcleo da política marxista consiste no proceso histórico da correlación colectiva entre igualdade e liberdade. Do que se trata non é nada novedoso, e moito menos revisionista, é da implicación dun marxismo en desenvolvemento, en construcción, e que non está disposto a continuar adiante é proclive á melancolía e ao desequilibrio, cando non a unha actitude derrotista ancorada nunha especie de narcisismo da causa perdida, non? E o que ofrece unha inmensa gambetada á extrema dereita e aos seus tertulianos. Xa Hegel anunciaba: a realidade é a posibilidade do que continúa. E o que continúa é o imperativo categórico de revolucionar todas as relacións nas que o ser humano estea humillado, asoballado, abandonado e desprezado. Ante isto imponse outro imperativo, complementario ao anterior, o da nobre intolerancia. Repito, nobre intolerancia contra as ofensas do insoportable. E o que non se pode soportar é a adscripción dos humanos baixo o signo da pulsión tanática, da pulsión de morte. O capitalismo significa a morte. E ante iso debemos construirnos a persistencia política dun verdadeiro presente, dunha verdadeira vida. O noso horizonte ten que seguir a ser comunista. Un horizonte no sentido de ideal inaccesible, perdón, non no sentido de ideal inaccesible, senón como espacio de ideas dentro do cal nos temos que mover. E tal horizonte é o marcado pola comunidade na diversidade, é dicir, polo comunismo das singularidades, como para Marx. Moitas gracias. Empezar, agradecer a Trave a oportunidad de hablar de esta cuestión, una cuestión que forma parte del conjunto de deudas impagadas de la transición, que son también el conjunto de lastres que todavía siguen activos en el presente y que ha hecho que algunos politólogos, para referirse a España, hablen de una democracia recitativa o incluso de una democracia mal construida o de baja calidad. Los Franco ponían en febrero del 2018 a la venta el Pazo de Meirás por 8 millones de euros. Lo hacían en la inmobiliaria de lujo Miqueli, pero ocultando que la propiedad estaba sujeta a la condición de bien de interés cultural. En julio del 2018, los grupos políticos representados en el Parlamento de Galicia le exigían a la Xunta que instase al Gobierno las acciones legales para adquirir la titularidad pública del Pazo, de acuerdo con dos informes que acreditaban la viabilidad de la reclamación. Desde entonces se han repetido acciones de protesta y denuncias públicas para conseguir que la controvertida propiedad de la familia del dictador retorne a su legítima titularidad pública. Ese trabajo de Atrave no entra en los aspectos legales de esa reclamación, sobradamente explicados en esos informes. El análisis de las actuaciones de la Junta Recaudadora realizada en este artículo tampoco busca llegar a conclusiones cuantificadoras. Eso ya se ha realizado en la excelente investigación de Babío y Pérez Lorenzo, publicada en el libro Meirás, un pazo, un caudillo, un expolio, de la que partimos. Este trabajo pretende mostrar cómo el miedo político y los mecanismos de control social empleados en Galicia desde el verano del 36 sirvieron de estimulantes colectivos para la suscripción pro Pazo de Meirás. Aclarar que entendemos por control social un sistema de coerción empleado por el poder para lograr conformidad sumisa con los valores ideológicos que le sirven de sostén, pero también la respuesta práctica que ese poder exige de la población. Dentro de las herramientas de control estarían los refrendos positivos, es decir, los mecanismos que inducen las conductas de cumplimiento de los códigos que el poder establece como apropiados, pero también estarían los refrendos negativos, es decir, los castigos producidos por su incumplimiento, entre los que se incluyen la exclusión social. Las suscripciones patrióticas, y entre ellas la que se hizo para llegar a los fondos de la adquisición del Pazo, fueron, además de fuente de ingresos, un instrumento para inducir el consentimiento con la dictadura. En Galicia se ensayó tempranamente todo el repertorio represivo de la violencia política y la promoción de consenso forzado mediante prácticas de inclusión, pero también de exclusión social. Este artículo quiere demostrar que el carácter voluntario de la suscripción pro Pazo fue una ficción creada en medio de un ambiente de normalización de la violencia política. La suscripción sirvió para teatralizar un consenso que no se correspondía con la realidad. Las posturas de la población ante estas llamadas a la participación económica, fueran las que fueran, aceptación, adaptación o rechazo, estaban condicionadas por la violencia y la represión, pero también por la violencia estructural que hacía que los individuos se adaptasen a lo que el poder esperaba de ellos de forma intuitiva, sin necesidad de que nadie les recordase explícitamente qué podía suceder con una petición de trabajo si su nombre no estaba en una lista de contribuyentes. Historiar estos mecanismos del miedo es fundamental para comprender el funcionamiento de esta suscripción. Acercarnos a las emociones es importante no solo para conocer cómo fue recibida la dictadura en Galicia, sino para entrar en contacto con eso que podríamos llamar el giro cotidiano en cualquier totalitarismo. Cualquier medida tomada por una estructura política generaliza como respuesta a un patrón de conducta que se trama en las decisiones emocionales no políticas tomadas en la vida cotidiana. Estas suscripciones, abiertas por ayuntamientos, delegaciones de orden público, gobiernos civiles, asociaciones empresariales y falanges, son los que algunos han llamado hacienda de guerra franquista. Existe un acuerdo generalizado en calificarlas como tributos de excepción que acabaron conformando un sistema de fiscalidad extraordinario no reconocido legalmente. Fueron realizadas en un contexto de guerra total, con una propaganda que alentaba la vinculación emocional de la retaguardia con el frente, por un lado, y de la sociedad civil con las fuerzas militares, por otro. La recogida de dinero en Galicia fue fuente de muchas irregularidades y abusos. Las milicias, con el consentimiento de los militares, exigían sin ningún control dinero, joyas o todo aquello que se considerara de su interés. Se denunciaron desapariciones de fondos, irregularidades contables o recogida de dinero para particulares. Los militares tenían información sobre estos atropellos, pero apenas hicieron nada para evitarlo. Iniciadas por Queipo en Andalucía, las suscripciones se extendieron por todo el territorio rebelde. Cubrían las necesidades recaudatorias del esfuerzo bélico a medida que la guerra avanzaba. Era la suscripción a favor del ejército salvador, suscripción por aviones y armamentos, por combatientes, un largo etcétera, incluso la beneficencia falangista, las primeras llamadas auxilio de invierno y después auxilio social. En fin, un abanico muy amplio. Sus resultados se publicaban en prensa y pronto, muy pronto, apareció una rivalidad entre las provincias y las ciudades que observaban con preocupación los éxitos logrados en otras localidades. Se alentaba así la competencia por ocupar los primeros puestos en el ranking geográfico del patriotismo. La competición entre las cuatro provincias por figurar a la cabeza de la recaudación empezó a los pocos días del alzamiento de Galicia. Ourense hacía públicos sus éxitos el 24 de julio. 4 días más tarde se sumaba a Coruña y al día siguiente lo hacía Vigo. Este ambiente de competición patriótica se mantiene durante todo 1937 y Coruña, a la vista de los buenos resultados, pone en marzo del 38 los medios para constituir la Junta pro Pazo del Caudillo. Se constituye una junta local con el gobernador civil, el presidente de la Diputación, el jefe de Falange, el presidente de la Cámara de Comercio, de la Cámara de la Propiedad, el decano de la banca privada y los directores de los periódicos de La Voz y el Ideal Gallego. La participación de las instituciones empresariales era una oportunidad para que la oligarquía coruñesa demostrase al caudillo capacidad organizativa y disposición a la La inclusión de las cámaras comerciales tenía una ventaja en términos recaudatorios, ya que permitía que el poder económico se sintiera directamente interpelado para contribuir con ingresos. La inclusión de los directores de periódicos garantizaba la imprescindible cobertura propagandística, necesaria, ya que desde la prensa se ejercía una presión de doble tenaza sobre la población. Desde los periódicos se extendían eslóganes y artículos animando a la participación, pero también las amenazas y acusaciones que recaerían sobre los que no contribuyeran o los que no se ajustaran a la aportación calculada para sus posibilidades. La suscripción empieza a funcionar a mediados de agosto. La Junta Provincial por Pazo toma posesión más tarde, en diciembre del 38. Entre sus primeras acciones figura la petición de un préstamo al Banco Pastor de 500.000 pesetas. La jugada financiera consistió en conseguir que el dinero solicitado se amortizara con los fondos allegados mediante suscripción popular. En marzo ya se había dado orden a la prensa de presentar la donación a Franco como residencia veraniega permanente. La ocasión de brindarle al caudillo una atractiva residencia era una oportunidad para hacer una demostración de generosidad a la que no querían mantenerse ajenas otras ciudades. Había cierta urgencia, se tenía constancia de otras localidades, Burgos y San Sebastián, que pretendían hacer propuestas similares. Se trataba de evitar que estas ciudades se adelantaran en la competición por halagar al dictador. El ensalzamiento del liderazgo carismático de Franco se empleó para estimular las aportaciones. Pronto aparecieron en la prensa coruñesa los argumentos propios de la propaganda del culto a la personalidad del líder. Se presentó al dictador como el caudillo héroe que, obligado por una misión trascendente y superior a sus intereses, asume la tarea de salvar la patria en su momento de peligro. El periódico El Compostelano apostaba para que la donación se hiciera al caudillo guerrero en su condición de héroe máximo de esta gloriosa cruzada para que, se decía así, descansase de su continuo batallar. Las aportaciones voluntarias de donativos fueron presentados por la propia. Propaganda, por esta propaganda como un uso patriótico del dinero, una obligación que la retaguardia adquiere con los que están dando su vida por la patria en el frente. Unos, según se decía en esas campañas, contribuyen al éxito de la guerra en las trincheras y otro con las armas de sus capitales. Pero el miedo fue la principal emoción usada para obtener el dinero. La falta de generosidad se explicaba como una conducta inmoral e inapropiada para alcanzar la victoria. No contribuir económicamente era una manifestación de antipatriotismo y entregar dinero era una forma de mostrar y medir fidelidad a los rebeldes. Este patriotismo intimidante no solo encontró eco en la prensa controlada por los militares, también estuvo llamado a tener su espacio en la prensa eclesiástica, que puso sus medios de comunicación al servicio de la recogida de fondos. Desde el comienzo del alzamiento, el discurso religioso se convirtió en un recurso propagandístico para movilizar a la población. El fervor religioso contribuyó a potenciar al máximo el ánimo patriótico y este, a su vez, a incrementar el primero, produciéndose una intensificación emocional mutua, sin la cual resultaba imposible imponer en la retaguardia una moral de entrega. Las donaciones contaron con la aprobación de la Iglesia y con mucha frecuencia, los boletines de los obispados gallegos llamaban a la entrega de capitales para estas suscripciones. Pero los textos animando a la participación en la contribución también podían actuar en otra dirección, como señaladores de los comportamientos merecedores de exclusión social. La propaganda señalaba a los remisos a colaborar, acusándolos de malos patriotas. La intimidación creada por la publicación de listas y textos periodísticos no afectó únicamente a quienes tenían un pasado de compromiso político que les hacía temer sobre su futuro. Fue un medio de control social con gran capacidad para permeabilizar el miedo entre todas las capas de la sociedad, incluso entre aquellas personas consideradas indiferentes. La población, a la hora de valorar si participaban o no en la suscripción, intuía perfectamente que su ausencia en las listas de contribuyentes les colocaba en los tablones públicos de la vergüenza, especialmente en las pequeñas localidades donde la presión de la conversación comunitaria resultaba más intensa y, en consecuencia, más amenazante. Como decía al principio, el contexto bélico en el que se inicia esta suscripción es fundamental para entender la presión propagandística. Las suscripciones se engranaron en un ámbito celebratorio y ritual que potenciaba la entrega de dinero. Los días de celebración de ceremonias patriótico-religiosas, especialmente coincidentes cuando se conquistaba una localidad de la España roja, plazas y calles céntricas se llenaban con desfiles, himnos y acalorados discursos transmitidos por altavoces. Arquitecturas efímeras, gigantescos retratos de Franco en las vías públicas, procesiones nocturnas con teas ardiendo y reflectores que rompían la noche fueron transformando los entornos urbanos de las ciudades gallegas en espacios persuasivos tomados para el nacional catolicismo. La movilización precisaba del asentimiento, pero también de la fascinación. Las listas públicas de las suscripciones nos permiten comprobar que las mejores recaudaciones se concentraban en las fechas de estas ceremonias. En esta ubicuitaria cultura de la violencia, propaganda y ceremonias se entrelazaban y se producía un efecto aluvión. Se precisaba activar la emocionalidad patriótica en la calle para traducirla en dinero para la causa. Pero las ceremonias también tenían otras posibilidades, además de la propagandística y la recaudatoria. La presencia de la población en estos actos era mostrada como indicador plebiscitario de la adhesión popular, pero también permitía establecer una línea divisoria entre colaboradores y adversarios. La concurrencia a las ceremonias religiosas se empleó como impulsor o expulsor social para discriminar entre afectos y desafectos. Los expedientes de depuración de funcionarios muestran detalladamente hasta qué extremo se vigiló el comportamiento de estos actos. En los pliegos de descargo de defensa se hace frecuentemente referencia a la asistencia a estas ceremonias para demostrar conformidad con el nuevo régimen. En las fechas en las que surge la iniciativa de la ofrenda del Pazo del Caudillo, la sociedad coruñesa ya estaba dando muestras de cansancio y su respuesta ante el turbión recaudatorio no se estaba ajustando a lo esperado. La recaudación, que tendría que ser, según los textos propagandísticos, la expresión de agradecimiento de un pueblo hacia su caudillo, pronto dejó de serlo y los argumentos de incentivo positivo fueron desplazados por amenazas y presiones. El carácter voluntario de las entregas desapareció cuando empezaron a usarse las estrategias que algunos han calificado como movilización culpable. Se empleó un plan de coacciones articulado en tres ámbitos. Ya hemos visto el primero de ellos, las campañas, presentando las donaciones como obligación patriótica, pero también se recurrió a la obtención de información sobre la posición económica de las personas para calcular su compromiso recaudatorio y, por último, visitas, cartas amenazantes, publicitación en prensa de la identidad de los malos patriotas y multas. La facultad de imponer multas por falta de cooperación en las suscripciones era muy amplia y restricta. La tenían los gobernadores civiles, los gobernadores militares, los delegados de orden público, los comandantes de las plazas y los alcaldes. Estos métodos coercitivos no se crearon de novo para esta suscripción. Se venían practicando desde el mismo triunfo del golpe de Estado en Galicia. Desde el verano del 36, la población coruñesa tenía suficiente experiencia acumulada sobre el conocimiento de estas prácticas. Sabían lo que se esperaba de ellos y lo que podía suceder si las expectativas se defraudaban. El mecanismo coercitivo era simple, jerarquizado y eficaz. El gobernador presionaba a los alcaldes, advirtiéndoles que sería entregada a Franco una lista con los ingresos de cada municipio. Y estos trasladaban la presión sobre el vecindario. La capacidad de presión de los gobernadores en las provincias y sobre los municipios era prácticamente omnímoda. Dentro de su jurisdicción territorial, el uso de su poder era prácticamente irrestricto y apenas estaba limitado en su acción. El gobernador de La Coruña, que, recordemos, lo simultaneaba a su cargo con la condición de presidente de la Junta, se reunió en varias ocasiones en 1939 con todos los alcaldes que no habían alcanzado los objetivos recaudatorios. Al regidor de Oleiros le advierte de forma, y a otros, le advierte de forma apremiante sobre la necesidad de ingresar rápidamente la cantidad fijada como objetivo. La orden desencadena el temor del alcalde, que envía varios escritos a los vecinos. A los alcaldes se les remitieron desde la Junta instrucciones sobre la formación de los municipios de comisiones de dos o tres personas para visitar casa por casa a todos los vecinos. Se fijó un importe para cada localidad. De esta manera, la responsabilidad sobre la recaudación se trasladaba a los regidores, dando por hecho que estos presionarían al vecindario para alcanzar la cantidad. Los alcaldes fueron auxiliados en esta labor por sacerdotes de parroquia, maestros de escuela y jefaturas locales de falange. Si las contribuciones concluían bien, pues el éxito podía mostrarse como un servicio para salir beneficiado en la política de recompensas activada por la dictadura mediante la concesión de cargos en diputaciones, gobiernos civiles y en toda la abundante maraña de organismos vinculados a la administración del Estado, especialmente al final de la guerra. Bueno, el caso es que, comprobado que la campaña recaudatoria no daba los resultados deseados, la Junta se reúne para buscar otra forma de financiación. La solución encontrada fue solicitar crédito a los bancos locales, que habrían de ser pagados estos créditos mediante un reparto proporcional basado en la capacidad industrial y comercial de cada ayuntamiento. El ayuntamiento adelantaba el fondo a la Junta y, si no lo ocurría con la recaudación del vecindario, tenía que completar lo que faltaba echando mano de sus propios fondos, de los presupuestos públicos. La fórmula no funcionó y entonces se recurrió al descuento sobre las nóminas de los trabajadores de las empresas públicas y privadas. Pero la retaguardia es también un espacio propicio para la creación de un constructo propagandístico que va a intervenir muchísimo en la presión para suscribir esta suscripción, que es la construcción de la figura, el constructo del enemigo emboscado. Según este constructo propagandístico, los antipatriotas no combatían solo con fusiles, algunos enemigos estaban lejos de los campos de batalla, ocultos, y resultaba imprescindible desenmascararlos para que la victoria en el frente no se transformase en una derrota en la retaguardia. Cualquier sospecha, cualquier detalle insignificante en época de paz cobraba bajo la luz de esta machacona imagen una nueva dimensión. Ningún exceso informativo, ningún error en la relación iba a ser castigado, ya que el delator, falso o no, podía ocultar la vileza bajo la justificación de una cultura bélica que alimentaba la sospecha y la presentaba como señal de patriotismo. Esta cultura hiperbólica de la sospecha eximía al acusador de suministro de pruebas. Cualquier gesto se hacía indicio y cualquier indicio se transformaba en prueba. Los republicanos, lógicamente, tenían que evitar que los propios vecinos le señalasen en cualquiera de los tribunales penales y administrativos bajo la acusación de emboscados. Y fueron abundantes los informes de las parroquias señalando la participación en las suscripciones como estrategias para disimular izquierdismo. Las denuncias no fueron únicamente una fuente de información, sino también la forma más sencilla y rápida de implicar a la sociedad civil en la represión y, por tanto, de reforzar sus lazos con la dictadura. La denuncia se configuró como un potentísimo impulsor social. Los delatores eran perfectamente conscientes de que con su actitud fraguaban una relación de dependencia unida a la supervivencia del nuevo Estado. Denunciando a compañeros, a vecinos o familiares, ligaban su futuro a la suerte del nuevo régimen. Los expedientes contenidos en los archivos están llenos de cientos, si no miles, de estas denuncias. La adaptación de las conductas de la población a la presión producida por el miedo político se extendió por un hábito que abarcaba las relaciones más básicas de supervivencia. Iniciar una acción en la defensa de los intereses económicos, mantener un puesto de trabajo, defenderse de una expropiación, conseguir permanecer en las localidades en compañía de sus familiares para evitar un destierro. Toda esta experiencia, la experiencia de esta población que fue acumulando sobre el funcionamiento de los aparatos represivos, les llevó a identificar perfectamente todas las circunstancias que servían como inclusor en la nueva comunidad política del nuevo Estado. En este ambiente dominado por el miedo y por el control, la permanente sensación de amenaza fue calificada por algunos historiadores como, perdón, efectos no contables de la represión. El temor creado por la posibilidad de ser incluido en los desafectos fue uno de los impulsos que motivaron la aportación económica a las suscripciones. Los expedientes de defensa de los acusados por los distintos tribunales especiales, penales o administrativos nos permiten comprobar que las entregas de dinero realizadas por los imputados fueron presentadas como prueba de adhesión a la causa nacional. Esta práctica se empleó en Galicia para hacer frente a la amenaza de castigos impuestos por comisiones depuradoras de enseñanza, las comisiones de incautación de bienes, los tribunales de responsabilidades políticas y, posteriormente, los tribunales de represión de la masonería y el comunismo. Se creó de esta forma una extensa red punitiva que proyectó un espectro de amenaza constante frente a la cual únicamente cabía como defensa ofrecerse voluntario para ir al frente o hacer periódicas aportaciones de dinero. El miedo político no afectó únicamente a las personas con pasado republicano, también motivó las aportaciones de esa parte de la población que, amenazada por la propaganda, que se refería a ellos como tibios o cínicos e incluso emboscados, no deseaba verse incluida en el peligroso grupo de los indiferentes. Debido al enorme volumen de expedientes, los plazos de actuación de las comisiones depuradoras contra los funcionarios, en este caso las comisiones depuradoras contra la enseñanza, fueron amplísimamente desbordados. Primero se solventaban los expedientes de maestros y profesores afines para evitar los trastornos y se dejaban para un segundo momento, que en muchas ocasiones fue de años, la depuración de los considerados adversarios. Este horizonte de precariedad ligado al desconocimiento del momento en el que podía llevarse a cabo la expulsión del trabajo hizo que las aportaciones a las suscripciones empezaran a hacerse antes de recibirse la notificación de la apertura del expediente. Algunas personas amenazadas por estos efectos no contables de la represión optaron por participar de forma sostenida a lo largo del tiempo en varias de estas suscripciones. Estos donativos, incluidos en los pliegos de descargo, servían para reducir el tiempo de encarcelamiento, aligerar las sanciones y, en bastantes casos, eran salvoconducto para poder exiliarse desde los puertos de A Coruña y Vigo al otro lado del Atlántico. En algunas sentencias del Tribunal de Responsabilidades Políticas de A Coruña se tenían en consideración de atenuante, en consideración expresa, las donaciones en metálicos y especies. La misma circunstancia se comprueba en los expedientes de docentes y en los pliegos de descargo del Tribunal de Represión de la Masonería y el Comunismo. Algunos de estos perseguidos, especialmente los perseguidos por el Tribunal de Responsabilidades Políticas, para librarse del expolio de sus patrimonios, realizaron un esfuerzo notable y sostenido a lo largo del tiempo, llegando incluso a programar todo un plan cronológico de aportaciones sucesivas y dosificadas. El control sobre la adhesión económica fue exhaustivo. Los servicios de información dejaban constancia en fichas de las cantidades, fechas y nombres de los aportantes. Bueno, ya voy terminando. Desde 1938 el desánimo se va extendiendo por una población deseosa de ver el final de la guerra, una población atosigada por las abrumadoras campañas de recogida de fondos. La disminución de ingresos en una propaganda se atribuía a un vergonzoso descenso del patriotismo, se le echaba la culpa al marxismo y a los enemigos internos. Algo estaba fallando y la cruzada empezaba a ser vista como una lamentable guerra civil, sin poder para generar entusiasmo patriótico. Los criterios de supervivencia personal se acaban imponiendo progresivamente y antes del final del conflicto empiezan a formar parte de esos comportamientos que ya no son activados por el patriotismo belicista. Las gamas de conductas intermedias entre la cooperación y el antagonismo, llamados por algunos historiadores zonas grises, crecían y ello se reflejaba en las bajadas de las aportaciones. Este hartazgo respecto al discurso propagandístico se hizo muy evidente al final de la guerra. Los datos sobre la suscripción del Pacto y otras suscripciones apuntan a una caída de ingresos en picado. Terminada la guerra, no quedaba más remedio que cancelar la suscripción. La poca productividad no fue la única razón. Varias fueron las causas que impidieron que el dinero resultase suficiente. Las sucesivas peticiones de mejoras demandadas por los Franco fueron una razón que contribuyó a desbordar la cantidad que la Junta habría de recaudar. El precio de la compra fijado todavía sigue siendo desconocido. Las cifras oscilan entre las increíbles 80.000 pesetas que figuran en el registro de la propiedad y las 400.000 según la prensa. Pero esta cifra se desbordó en una cantidad imposible de determinar. La ampliación de gastos fue consecuencia de varias razones. Las reformas y obras y ampliación de terrenos mediante parcelas incautadas, que llegó a ser de cerca de 30.000 metros cuadrados sobre la donación inicial, los salarios de más de 300 obreros que simultáneamente llegaron a estar trabajando en las obras, haciendo reformas, acondicionamientos y ampliaciones. La presión ejercida por este sentido por la esposa del dictador fue constante. Sus peticiones fueron muchas. La mujer del caudillo fue consiguiendo la construcción de un muro de piedra perimetral, la incorporación de terrenos limítrofes, canchas deportivas, una casita para los juegos infantiles, las obras para acceder por una carretera que finalmente acabó siendo privada, la red de aguas, incluso hacerse con costosos ornamentos del jardín. Todos sus encaprichamientos fueron acrecentando el monto total y los gastos se vieron ampliando a medida que la finca era visitada por la esposa del caudillo. A finales del 39 se decide ya poner punto final a la Junta y liquidar las deudas contraídas. Además, hay que tener en cuenta que al final de la guerra estas Estas razones, el final, el racionamiento de los alimentos hizo necesario orientar la propaganda hacia la neutralización de los disgustos de la población. Estaban muy informados, estaban muy preocupados por el padecimiento de la escasez, el aumento de precios y las dificultades de abastecimiento que estaban dando señales de peligro social. Desde la idea central de la propaganda autárquica, Dios se valía del sufrimiento para castigar a una nación que durante la República se había desviado del recto camino de su historia cristiana. Y en este nuevo contexto de estímulo de la resignación cristiana para aguantar esta situación y aceptación patriótica de las carencias, pues ya no resultaba encajable la petición de dinero para comprar una noble y lujosa residencia para el caudillo, especialmente cuando los organismos propagandísticos no paraban de hacer frecuentes llamadas para evitar informaciones que llegaran a la población con noticias relativas a la vida lujosa y ostentación de las élites. Nada más, disculpad. Bien. Moitas grazas a todos ustedes pola súa presenza, moitas grazas ao Ateneo, moitas gracias ao Concello que tamén nos deixou esta que foi sala principal do municipio de Vigo, que nunca debemos esquecer que foi construída por un gran laico e por un gran republicano como Eduardo Chao. El está presente tamén neste acto, en forma de ectoplasma invisible. Gracias tamén a Francisco Fernández, a Paco San Pedro e a Lucio.